Unha alegría como actor, porque hai moito onde optar, hai moito onde xogar. Bueno, é un galán de moi baixa estopa, non? É un soldado que volve de Cuba. O meu reto particular é seducir a homens, mulleres, nenos e nenas de todas as idades e de todas as procedencias. Trátase un pouco de sacar a relucir esa picaresca, non? E a chegar ás referencias, é dicir, estamos tamén facendo un xogo moi, bueno, eu creo que tamén hai un pouco da tensión entre o autor e a directora, ¿no? Que creo que é aí onde vamos a topar unha terceira forza que é necesaria tamén para chegar a un entendemento entre dúas pezas que ao fin e ao cabo son, aínda que forman parte dunha triloxía, son dúas pezas con dúas historias diferentes.